O pasado luns, a Unión Profesional de Traballadores Autónomos reuniuse coa ministra de Traballo para expoñerlle as súas propostas para axudar ao sector. A dirección da UTA fai un balance positivo da xuntanza tras as medidas adoptadas polo Goberno. Na reunión decidiuse aprazar a moratoria dos impostos ata o 20 de maio. Unha medida positiva, aínda que os desexos da organización era que se prorrogase ata o segundo trimestre. A outra boa noticia é a creación da Mesa do Autónomo a nivel nacional. Pensamos que é un importante órgano de representación para o noso colectivo en donde se poden tratar medidas importantes para nós, se poden seguir dando pasos naqueles asuntos que xa estaban en marcha na pasada legislatura e esperamos que con esta presenza na Mesa do Autónomo estos asuntos poden salir adiante definitivamente. Dende UTA continúa negociando cos ministerios para que se adopten máis medidas que melloren a situación. Entre as súas propostas atópase a de rebaixar o requisito de acreditación mínima de facturación por debaixo do 50% en lugar do 75% actual. Seguimos pensando que é moi importante rebaixar o requisito de acreditar unha minoración na facturación do 75%, hai que modificalo, hai que baixalo como mínimo ata un 50%, porque é moi difícil que os autónomos poidamos acreditar un descenso dun 75% no mes de marzo, cando no mes de marzo realmente estivemos traballando prácticamente unha quincena. Dende UTA piden tamén a moratoria dos alugueres, xa que as medidas adoptadas polo Goberno inclúen só as hipotecas. Tamén solicitan a moratoria das cotizacións dos autónomos, incluindo o mes de abril. Que esa moratoria vai desde maio ata xulio, e pensamos que é imprescindible incluir este mes de abril, en donde moitísimos autónomos siguen tendo pechada a súa actividade e os seus negocios. Entón é fundamental incluir nesa moratoria as cuotas do mes de abril. Outra das súas peticións vai destinada ao rescate dos plans de pensións dos autónomos sen ningún tipo de requisito fiscal. Todos aqueles autónomos que están acollidos ao cese temporal e extraordinario de actividade síguense mantendo de alta en Hacienda e na Seguridade Social. Polo tanto, todos estes autónomos, si queren rescatar o seu plan de pensións, van a ter que satisfacer os requisitos fiscais habituais para estes procedementos. É fundamental que estes autónomos poidan rescatar esos plans de pensións sin cargas fiscais. Dende UTA continuarán traballando e negociando tanto co Goberno como coas comunidades autónomas. Ademais, tamén están elaborando un paquete de medidas para a reactivación da actividade, de xeito que unha vez que se volva a normalidade, se poida estimular o consumo e manter os postos de traballo.